Ya. Ya. Pero sentado de pie. Sí. Eu me chamo Sisebuto Bienvenido. E me dixeron que contara unha cousa da miña vida. O único que podo contar da miña vida é cando fun a mili. Eu na mili estaba de cabo gastador, pero non é porque gastara cartos, de que gastador era o que iba desfilando diante, sobre todo pola miña estatura, non? Eu mido 1,89. O que pasa que en televisión aparezco máis gordo, máis pequeno. Pero esa é a miña altura. Bueno, eu na mili, estando de cabo gastador, tiñamos un sarxento que nos enseñou un paso moi interesante, que era o paso do seda ao paso. Ahora te enseñou o paso a nivel tamén. Enseñou tamén o paso de todo. Pero cando fixemos o paso de seda ao paso, cando estábamos desfilando en unha procesión da Semana Santa en Sevilla. A mí tocoume a procesión da Expiración. Estábamos ali, o sarxento dixo: "Fi, in, pare, ar!" Eu fixen in e parei ar. Resulta que paramos os da procesión da Expiración e meteuse por medio a Expiración do Perdón. E logo de pronto dixeron: "Adiante, ar!" E nos metimos polo medio e nos metimos no medio da procesión do perdón. Resulta que quedaron mezclados os da procesión do perdón xunto coa procesión da expiración. Os da procesión do perdón decían: "Perdona, pero esta non é a miña procesión." Pero o sarxento non se daba conta do chollo e chegou un momento que dixo: "Adelante, fir, in, adiante, ar." Entre o fin e o ar meteuse por medio a procesión das angustias. Pero resulta que os das angustias atopáronse que estaban en mitad da procesión do perdón e da mitad da procesión da expiración. Resulta que os da expiración decían: "Pero vos ti que faz?" Me dice: "Con perdón, pero son do perdón." Outro decía: "Non, con perdón ti non, perdón, pero eu son da procesión das angustias e estou angustiado porque estou no medio da procesión da expiración e non sei que fago aquí tamén no medio da procesión do perdón." Total que o sarxento dixo: "Arte, ar!" E lle dimos para adiante, meteuse por medio a procesión do silencio. E resulta que estaba moi claro, os da procesión do perdón coa procesión da expiración, os do perdón e os do silencio. E os do silencio dicían: "Perdón, eu non podo falar, pero que estou angustiado porque estou aquí metido no medio a procesión da expiración." Pero non, os da expiración dicían: "Non, perdona, pero que aquí como vou aspirar sou eu que vou morrer, pero con perdón, eu non sei que fago aquí no medio desta xente porque tamén estou angustiado." "Non, non, angustiado estou eu que son do silencio." "Pero bueno, se tedes do silencio non podes estar angustiado, porque andas a falar?" "Bueno, eu ando a falar porque estou angustiado e con perdón, pero que non son da expiración." E resulta que andábamos todos así, total que andábamos todos mezclados, non? Que se montou moito piforcio, que ese foi o piforcio que se montou, porque estábamos do perdón xunto mezclado con da expiración, os da expiración estaban dicindo que estaban angustiados, os do perdón decían que estaban cheos de silencio, os do silencio decían que estaban con perdón, que estaban xa aspirando, que iban a morrer. Total, que ao final resulta que se montou moito piforcio. Resulta que a Lina Mili chegou o último paso, que era o Cristo, na última cena, e apareceu un mosquito. Xa está. Algo máis? Pois xa está.